Bueno, vamos a empezar. Buenas tardes a todos, buenas casi. Bienvenidos a este acto especial del Ateneo. Es evidente que ante situaciones que afectan al funcionamiento de nuestra condición de ciudadanos y tienen lugar en nuestra ciudad, pues las elecciones al rector constituyen realmente un hecho destacable que para los ateneístas merece una especial atención. En primer lugar, muchísimas gracias por vuestra asistencia y muchas gracias a los dos candidatos, los profesores Diana y López, por haber encontrado un hueco en esa intensa agenda que llevan desde hace varios días. Me estaban comentando al principio de la entrada aquí que este es el tercer debate que hacen en el día de hoy, por lo cual todos ustedes pensaron lo que están sufriendo. Bien, pues muchas gracias por haber encontrado un hueco en vuestra campaña para acompañarnos, y también queríamos darle gracias en nombre del Ateneo a Galicia Levante por dejarnos este magnífico local. No hemos podido realizar como hubiéramos querido en el local habitual de los actos del Ateneo de los lunes en la Rúa del Villar, porque hoy estaba ocupado por otro acto y hemos tenido que venir. Mi participación como moderador se debe fundamentalmente a mi condición de ateneísta, y a pesar de que soy profesor de la universidad y por tanto estoy implicado en el proceso de elección, voy a intentar subrayar esta condición, intentando centrar los temas que van a tratar los dos candidatos, sobre todo en la parte que más nos afecta como ciudadanos. Yo les voy a pedir además que no entremos en detalles, que serían mucho más proclives a desarrollar en sus centros universitarios, porque realmente queremos que el debate sea de interés para la sociedad civil, para cumplir un poco los objetivos que tenemos como organización ateneísta, y de ahí el título que buscamos, ¿no? Universidad de Compostela, encuentros y desencuentros. Porque realmente lo que queremos saber es lo que pensáis sobre lo que la sociedad espera de la universidad, de una universidad que uno de vosotros va a dirigir en los próximos 4 años, y sobre todo también que esperáis vosotros de esa sociedad para poder lograr y poder plasmar esos objetivos. Yo creo que en el marco actual de la crisis social, con la repercusión en la universidad es un hecho palpable, esta crisis, todos la estamos sufriendo, pero también los profesores universitarios, los estudiantes y el personal de administración y servicio también lo tienen, sobre todo además con algunos sectores que están interesados en denostar la universidad pública, y realmente por esa razón por la cual el Ateneo implicó a que vinierais aquí, porque realmente nos interesan vuestras ideas, vuestros proyectos, que confiamos en que devuelvan esa imagen más positiva que siempre ha supuesto la universidad para la sociedad civil. En eso confiamos. Entonces, bueno, una vez explicado esto, el debate va a consistir en intervenciones de entre 5 y 7 minutos de cada uno de los candidatos sobre dos grandes apartados. Uno, el papel que creen ellos que desempeña la universidad en el desarrollo de nuestro entorno más inmediato, que es la ciudad, nuestra ciudad, por una parte, y por otra la percepción de lo que la sociedad espera de la universidad y cómo debe responder esta sociedad a las demandas de la universidad. Y luego habrá un turno de preguntas, obviamente, de todos los presentes, y aquí yo tengo que pedir disculpas porque, en fin, en una circular que mandamos a los ateneístas pedíamos preguntas y la gente pensó que no iba a haber un debate como es habitual en el Ateneo. No tanto pedíamos preguntas, sino pedíamos un poco grandes bloques para que fueran tratados por los candidatos, que, bueno, en definitiva después lo hicimos, en fin, hablando con ellos sobre lo que consideramos oportuno. Entonces, sobre esa base vamos a empezar el debate. En el primer sentido, es decir, ¿qué papel va a empezar el profesor Antonio López? Hemos decidido un orden alfabético sobre esa situación, con 5 o 7 minutos de intervención sobre el primer gran tema,
papel que creen que desempeña la universidad en el desarrollo de nuestro entorno más inmediato, en el sentido con la ciudad, los poderes públicos, los ayuntamientos, etc. Y posteriormente, pues, obviamente, después haremos réplicas sobre ese tema antes de pasar al segundo, cuando quieran. Pois, moi boas tardes a todos, moitas gracias por realizar este debate que levamos tres. Eu penso que debemos dar as gracias pola oportunidade que nos dá o Ateneo para ter esta ocasión de compartir con todos vostedes algunhas ideas sobre a relación entre universidade, cidade, universidade e sociedade con carácter xeral. Ciíndome ao primeira das cuestións que se plantea, que papel desempeña a universidade no desarrollo do desenvolvemento social máis próximo que a cidade na que está inserta a súa sede principal. Vamos a falar de Santiago de Compostela. A realidade de Lugo sería sustancialmente diferente en outras circunstancias, porque estamos falando de Santiago, que é o nome da propia universidade, a marca da universidade vai ligada á cidade de Santiago. No caso de Lugo, a circunstancia xe distinta. Ben, entón, para empezar a trazar algunhas liñas, eu penso que é importante ter en conta que a nosa cidade tamén é unha cidade peculiar, incluso no seu desenvolvemento, unha trayectoria histórica longa, e con distintas influencias que seguramente a van conformando no seu perfil actual, unha sociedade fondamente religiosa, con orixe religiosa e que a pegada religiosa permanece profundamente ainda hoxe. É unha cidade universitaria, e aí entra o papel da Universidade de Santiago tamén durante 5 séculos pegada e ligada á propia cidade de Santiago. E hai que introducir outro elemento que irrumpe máis recentemente, que estamos ante unha cidade, diríamos, con un perfil administrativo. O feito de ser a capitalidade da comunidade autónoma engade outro elemento máis na súa conformación, e a confluencia de todos estes elementos tamén afectan a relación coa propia universidade. Dicía o mundo que Santiago era unha cidade hecha para o estudio e o rezo, para o estudio antes de que impactara aquí o perfil administrativo. Eu diría que dicir agora que sería para o estudio, para o rezo e para o goberno. Pero ben, esa é a realidade. E o papel o impacto da universidade na cidade nesta evolución progresiva, tamén eu penso que debe diferenciarse en varios momentos. Quizás hasta o último cuarto do século XX o impacto da universidade foi seguramente moito máis cualitativo que cuantitativo, precisamente polos números que representaba a universidade. O proceso que se desencadena no último cuarto do século XX e nos anos que levamos do máis alá do aspecto cualitativo aparece unha pegada importante xa cuantitativa. Multiplicouse o número de estudantes, multiplicouse o número de persoal docente e investigador que traballa na Universidade de Santiago, e iso sobre unha cidade que mantén, ademais, un nivel en canto a volumen de población que non aumentou sustancialmente, por lo tanto, aumentou a pegada relativa da universidade sobre a cidade. Tamén na relación da universidade coa cidade ten que ver o propio modelo de universidade que representa Santiago de Compostela. Precisamente por ser unha universidade 5 veces centenaria, responde a un modelo clásico de universidade, non ten nada que ver cos campus americanos ou coa estructura que se dotaron universidades máis recentes no propio territorio español. Fundamentalmente buscaron espacios adaptados para establecer ali as súas edificacións, o seu campus con todos os servicios, concentrado de outra maneira. O noso esquema universitario, e isto ten tamén unha fonda pegada na cidade, é un esquema dunha universidade clásica centrada nunha estructura de centros repartidos pola cidade, tanto xeográficamente, dende a zona norte ata a zona sur, creando casi unha relación de continuidade entre primos centros europeos. Iso fai que, ademais, se trate dunha universidade que está profundamente integrada na cidade. É máis fácil que estas universidades modernas, modelos
parece que os campus americanos pois quedan máis apartadas, teñen menos impacto directo na cidade por non estar tan implicadas no propio desenvolvemento da cidade. No caso concreto de Santiago de Compostela, esta ubicación e este desenvolvemento e crecemento da propia universidade pois influiu no perfil da cidade, evidentemente, todo o crecemento hacia a parte sur-oeste da cidade pois ten moito que ver co establecemento da cidade universitaria. Afectou tamén non só o que é a morfoloxía da cidade, senón tamén a propia funcionalidade da mesma. Tenense producido ubicacións de distintos servicios e concentracións de distintas actividades en determinados polos da cidade, moi motivados pola propia ubicación e o asentamento da universidade. E este proceso continúa, estamos vendo agora como desenvolvementos como o Campus Vida, a traslación do que é o campus, digámoslo así, as instalacións de ciencias da saúde hacia o entorno do hospital, pois xeraron un cambio sustancial na propia conformación da universidade nesa mesma. Por lo tanto, está clarísimo que a universidade e a cidade están profundamente relacionadas, máis alá do que sería a simple configuración da cidade e da universidade, teríamos que falar tamén de outro elemento importante, como é en que medida os resultados da actividade que fai a universidade se proxectan sobre a propia cidade ou sobre o tecido que envolve a propia cidade. Quizás aquí, isto tamén nos sitúa ante unha situación distinta do que se Santiago frente a outras. Se dicíamos que a nosa cidade ten un perfil máis administrativo que industrial ou tecnolóxico, iso fai tamén que a hora de canalizar boa parte dos resultados das actividades da universidade, especialmente da actividade investigadora, transferencia de coñecemento, etc., haxa que buscar, digamos así, destinatarios máis alá da nosa cidade. Outras universidades do sistema galego e outras do español teñen quizás no seu ámbito máis próximo tecido empresarial que pode interactuar máis directamente coa cidade, coa universidade. Aquí, eso temos que buscalo quizás nun espacio un pouco máis longo, temos que abrir un pouco máis o noso foco, a nosa fronteira, para buscar esa referencia. E, como dicía ao comenzo, para min hai outra relación fundamental entre a universidade e a cidade, que é a propia marca. Van indisolublemente unidos universidade e cidade no propio nome, e eu penso que ese é un beneficio mutuo para as dúas. A universidade se beneficia dunha marca dunha cidade universalmente coñecida e ao mesmo tempo a cidade tamén leva incorporado no seu sello a marca dunha universidade tamén 5 veces central. Eu penso que iso son todo potencialidades que temos que aproveitar tanto a universidade como a cidade na súa proxección exterior e sexa con vista ao desenvolvemento de servizos, sexa con vista á atracción, pensando no caso da universidade, de estudantado de fora das nosas fronteiras. Hai aí múltiples elementos que eu penso que son moi beneficiosos para a nosa universidade e para a nosa cidade. Vale, boas tardes ou casi boas noites. Moitas grazas a todos por vir. E, bueno, efectivamente, vou a tratar de respostar dende o meu punto de vista a pregunta que se nos fai, que é o papel que desempeña no desenvolvemento social a nivel da nosa cidade e a universidade. Creo que hai algunhas cousas que non vou a tratar de repetir. Efectivamente, estamos nunha cidade universitaria, dun gran arraigo históricamente universitaria, onde non se podería entender como tal se non fose a universidade. Non se podería entender Santiago de Compostela sin a súa universidade. Creo que nese sentido a interacción da universidade ca cidade é de unha gran importancia, como vou a tratar de poñer de manifesto no que me parecen as miñas ideas. En xeral, creo que como calquera universidade, por ser
centro de coñecemento, centro de formación, centro de docencia e investigación, pois obviamente o que nos ofrece a universidade en primeiro lugar é a posibilidade de estudar aquí os nosos fillos. Eu creo que seguramente que o 80 ou 90% das persoas que estamos aquí estudamos nesta universidade, os nosos fillos van a estudar nesta universidade e creo que iso é un valor enorme sobre o que a propia universidade significa para a nosa cidade como calquera outra universidade poida significar para unha cidade na que se asenta. Eso significa, por suposto, moitas posibilidades que nos ofrece posibilidades de desenvolvemento social, posibilidade de maior formación, posibilidade de aportar solucións aos nosos problemas inmediatos, ás nosas empresas, ao noso tecido empresarial, aportar solucións do que mellor sabemos facer como investigadores, e creo que iso é un enorme beneficio inmediato. Evidentemente se derivan outras posibilidades que a propia universidade debe e debería tratar de cumplir no exponente máximo, e é actuar de dinamizador social da cultura, actuar de dinamizador social da educación, por suposto, de todas as actividades culturais e implicarse a fondo na cidade. Creo que iso debería ser o papel da universidade nese sentido. Ademais de todo isto, lóxicamente, pois a universidade representa, incluso dende o punto de vista de negocio, dende o punto de vista comercial, dende o punto de vista máis mundano, se se quere, pois un pulmón para a cidade. É verdade que aquí veñen cada ano aproximadamente ou casi 25.000 estudantes, por lo tanto, eso significa unhas posibilidades de medios de vida que dinamizan a cidade, que permiten diversificar os negocios de librerías, de hostelerías, de cafeterías e de todas as posibilidades. Que iso fai e que, por suposto, ten unha influencia decisiva na cidade. Por suposto, estou de acordo co que se decía por parte do profesor López en que hai unha interacción moi grande e hai unha prolongación da cidade hacia a universidade no sentido urbanístico. Creo que o que chamamos a residencia universitaria, agora chamado Campus Vida e Campus Sur, e tamén, por suposto, o Campus Norte, pois son prolongacións da propia cidade, conforman o seu urbanismo dunha maneira extraordinaria e que supoñen, por suposto, unha riqueza para a cidade en canto a esparcimento. Aí van os nosos rapaces, as nosas familias, os nosos xóvenes a xogar nas pistas, hai uns servicios que a propia universidade intenta cuidar, ainda que a veces os recursos, sobre todo neste momento, son escasos para mantelos, pero en todo caso sí que os nosos xoves xogan ao baloncesto, xogan ao tenis, e hai un espazo enorme de encontro cidadán que propicia esa interacción entre a universidade e a cidade nesas instalacións. Por suposto, tamén hai unha cuestión que me parece sumamente importante e que aporta a universidade e a cidade e, por suposto, a cidade e a universidade. Eu creo que a internacionalización da universidade influye na propia cidade. Cando un estudante vai de Erasmus a Tokio, ou vai de Erasmus en Europa, ou vai de viaxe a Tokio, un investigador noso se traslada a calquera universidade do mundo e leva unha camiseta que pon UST, evidentemente está facendo cidade. Eu creo que iso é un valor enorme para esta cidade e que está, en definitiva, no prestixio e na reputación da universidade, no prestixio e na reputación que ha alcanzado durante moitos anos. En ese sentido, entendo que o papel que a Universidade de Santiago desenvolve nesta cidade está fundamentalmente relacionado con estas cuestións que aportan. Seguramente podería falar moito máis en extenso desto, porque, lóxicamente, a universidade debe de preocuparse de influir e de resolver os problemas da sociedade inmediata. En ese sentido, as posibilidades de contactar con empresas, posibilidades de ofrecer as súas solucións, porque aquí están os mellores profesionais na nosa universidade, aquí están os nosos abogados, e, por lo tanto, se fai falta pleitear, pois temos abogados, se fai falta resolver problemas civis, se fai falta
calquera outra cosa que a cidade teña, dispón na universidade dun valor e dunha potencialidade que outras universidades non poden ter. Gracias. De todas formas, al hilo de vuestra intervención, ¿no creéis que, y retomando un poquito el tema, ¿no creéis que en los últimos años, no sé si consecuencia de la crisis o, en fin, o otros factores que quizás ahora no se va a valorar, la universidad ha perdido mucha influencia en la ciudad en cuanto a iniciativas que pudiera plantear? Yo, vamos, mi experiencia es como un alcalde, en fin, un exalcalde que ha hecho mucho por la ciudad, y yo recuerdo que las relaciones que había en aquel momento con la alcaldía eran de retroalimentación por un lado y por el otro, cuando realmente se necesitaban determinados salarios, determinadas renuncias, se pedían para... Y digamos que el ayuntamiento, en fin, facilitaba mucho las cosas. Tengo que decir que los siguientes, no tanto, yo me he quejado también, algún concejal está por aquí en aquella época, de que eso no pasaba. Entonces, yo no sé si en los últimos años ha pasado que esa buena relación existente entre la ciudad y la universidad se palpaba, porque había digamos, proyectos conjuntos. Ahora los hay, quiero decir, ahora existe esa... ¿Creéis que podréis llegar? A mí ahora me da la impresión de que no existe, no sé, no hay aquí ningún vicerrector, ni está nadie del ayuntamiento, no sé, pero realmente hay esa... ¿Creéis que ahora hay esa relación? Y si no la hay, ¿cómo se puede poner a mesa? Yo lo digo porque estoy muy sorprendido de que en toda la zona donde se construyó el hospital y donde iba la Facultad de Medicina, pues allí se empezó a construir sin ton y son, ¿no? Con ton y son. Y en estos momentos no hay sitio para la facultad. O sea, no hay posibilidad de construir la facultad, porque se construyeron cientos de edificios. Supongo que con la vorágine de ladrillo y todo eso pasó. Pues mi cuestión ahora es, ¿creéis que eso se puede retomar? Bueno, muchos decanos también no quiero hablar más, pero muchos salen muchos decanos sobre todo del campus sur, se quejan de que las aceras están hechas una praguería. Yo me quejo de que allí es un aparcadero a total y absoluto de la ciudad, ¿no? A pesar de que cobran la bola azul, que no sé si repercute o no en la universidad. Entonces, ese tipo de cosas, ¿cómo las veis? ¿Cómo vais a encarar? Vamos a ver, planteas a primeira cuestión si se perdeu influencia da universidade na cidade, non? Eu penso que, ao mellor, si algo se perdeu, penso precisamente pola cuestión que eu comentaba ao principio. Apareceu algo, un fenómeno moi potente na cidade que eclipsa algo, seguramente, o papel que a universidade viña tendo, e esa cuestión foi o establecimento aquí da capitalidade da comunidade autónoma, que todos eses compromisos que fai que confluyan na cidade unha serie de actividades, proxectos, etcétera, que difuminan un pouco o papel que viña tendo como dinamizador principal a Universidade de Santiago de Compostela. Aparecen outros elementos que teñen tamén un peso moi importante na cidade, e iso se nota. Sobre a relación da universidade coa cidade, eu diría que é aparentemente boa, veciños na praza do Obradoiro, e non se ven nunca cuestións disonantes que trascendan gravemente. Bueno, hai un conflito xurídico que outro, pero bueno, temas de IBI e demais, se houve algúnas dificultades. Pero, digamos, eu dicía, unha relación aparentemente boa. Cando un analiza un pouco máis polo miúdo esa situación, pois ve que, efectivamente, aí hai elementos que non están relacionados. Acabase de mencionar, pois, a situación do propio campus universitario, a disponibilidade de parcelas para continuidade e ampliación de proxectos como a Facultade de Medicina, é verdade, xa se está pensando que se agora se quere levar ali, pois hai que pensar en utilizar outras parcelas como que ocupa agora
o Hospital de Casares, porque as outras opcións non son moi acaídas. Iso é verdade, pero temos tamén, en relación a esas outras cuestións máis menudas, pois unha serie de acordos, convenios, no que non hai un cumplimento satisfactorio, e vamos a dicir que pode haber certos incumplimentos polas dúas partes. Ainda que dentro da universidade, eu positivamente diría que hai algún incumplimento máis por parte do Concello, por parte da Administración da cidade. É verdade que hai que, nos últimos anos, concurriu aquí unha circunstancia que afecta a todos, que a crise económica afecta a nosa universidade e afecta ao Concello. E hai compromisos que en un momento dado se poden cumprir e chega un bandazo deste e unha caída de recursos e ao mellor non se pode cumprir. Non tratamos aquí, non se pode no momento de entrar aquí en un destapado unha lista de agravios ou incumplimentos, pero sí eu penso que sería moi importante afinar máis ese acordo, esa relación. A veces incluso hai acordos que logo non se formalizan, é dicir, situacións que non digo que sexan de desacordo, sino que, non sei, certa deixarez na plasmación efectiva dos membros. Pero eu sigo dicindo que, ainda con eso, que comparto o que dicías, a cidade necesita a universidade, indudablemente. Estánse poñendo en marcha iniciativas ou lanzándose iniciativas como esta da cidade inteligente, este Smart Lab, etc., onde, lóxicamente, ten que xogar un papel fundamental a Universidade de Santiago como suministrador, como ente que pode ofrecer parte dese coñecemento, desa investigación, dese desenvolvemento que se debe utilizar para levar a cabo obxectos como este. E, ao mesmo tempo, viceversa, tamén a Universidade tamén necesita mellorar a nosa cidade. Eu penso que sería moi importante, e me atrevo a lanzar unha proposta dentro da Universidade, conjuntamente a Universidade coa cidade, promover un debate, digamos así, reunir aquí especialistas en desenvolvemento urbano, na sociedade de coñecemento, na transferencia de tecnoloxía, e levar a cabo un debate serio e riguroso sobre como podemos artellar estas relacións entre universidade e cidade. Sería unha magnífica aportación, contando coas persoas que máis nos poidan axudar nisto e de cara a trazar planificación estratégica dentro da cidade e dentro da universidade para ir un pouco máis en sintonía. Sí, en efecto, eu creo que efectivamente creo que a universidade ten perdido influencia. Eu creo que hai un desencontro, creo que efectivamente o profesor López responde o manifesto. Creo que hai un desencontro bastante evidente no que podría ser e hai no que podría ser, sobre todo, se observa con cuidado o Campus Sur, en efecto, onde creo que sexa probablemente con responsabilidade da universidade, responsabilidade da cidade, pero verdadeiramente aí non se está cumplindo, sinceramente non se está cumplindo o que se debería. Entonces, creo que se pode notar de menos que outras situacións e outras épocas históricas nas que esa colaboración sí que existeu e que foi moi productiva, non? Non sei, como ateneísta que son, pois tuve un acceso ao libro que editou o Ateneo sobre as fotografías dos anos tal, onde se observa, por exemplo, como se planificou a residencia e como foi un motivo, efectivamente, de expansión da cidade, pensando na universidade e pensando nas posibilidades que virían nos anos sucesivos. Creo que iso non se está a facer, e o exemplo que ten posto o moderador sobre a Facultade de Medicina e sobre o que se pode crear en espazos, pois é un bo exemplo. Creo que aí sí falta esa colaboración e, con todo, creo que efectivamente un gran debate nese sentido sería bo retomar esos exemplos de colaboración. Con todo, tampouco quero ser absolutamente negativo. Creo que hai algunhas cousas que debemos destacar tamén como positivas. Eu creo que, por exemplo, traballos ou colaboracións como as que ten feito o consorcio no tema de programa Conciencia, que ten unha participación universitaria considerable, a pesar de que efectivamente é un programa do consorcio, pois son tamén exemplos de colaboración que tampouco debemos que debemos darle a importancia que teñe, porque é moita, non? Si, permito unha excepción, porque
que ser xusto tamén, non? Falábamos de aparente guardación, algúns incumplimentos, pero sí hai que reconocer tamén que houve compromisos decididos da cidade con algún proxecto universitario que foron fundamentais para que esos procesos se pudiesen levar a cabo. Penso, por exemplo, en todo o que foi a reordenación da finca de Galera, é dicir, aí houve unha aposta decidida do Concello en un primeiro momento, e aquí está parte de quen era responsable do Concello, que era alcalde naquele momento, unha aposta decidida por reordenar aquela parcela que a Universidade pudera obter parte da financiación que necesitaba para abordar a construcción de novos espazos cerca do hospital. Bueno, non está, desgraciadamente, non está ainda acabado de cerrar aquilo, quedanos ainda aí un resto, pero, quero dicir que aí si houve, nese proxecto, que era un proxecto estelar, cuantioso, para, digamos así, a aproximación unha vez máis da Facultade de Medicina ao Hospital Novo. Insisto, que isto que eso que dicía dos incumplimentos non deixe tapado tamén estas grandes colaboracións. Bueno, de todas formas nos queda entonces unha cierta atisbo de esperanza de que las relaciones van a plantearse. Podes preguntar xa? Sí, sobre este primer tema, antes de pasar al segundo, abrimos un turno de preguntas antes de pasar al segundo gran tema. Aquí hai un tema moi importante, que é a cuestión da composición do Consello Social da Universidade. Que me parece que a cidade, na que se inserta fundamentalmente, non está representada aí, que debe ser o órgano en que de maneira permanente, estable, seña un punto de encontro. Como eso non depende da súa, digamos, estructura de composición da propia universidade, evidentemente, de todas maneiras, os candidatos poderán ter unha idea de como se pode propoñer a Xunta cambios que podan ir na línea de buscar unha maior implicación entre a universidade e a cidade. En todo caso, cales son as plataformas ou organizativas estructuradas e estables que os candidatos teñen para manter un diálogo ca cidade? E a cidade é o Concello, pero hai máis cousas. E, por lo tanto, aí me interesaría conocer como pensades no futuro, caso de chegar ao rectorado, que se pode establecer esta plataforma de encontro permanente e estable, non en función de que surta un problema, de maneira estable, porque, ainda que efectivamente é certo que a Universidade de Santiago non é a única industria de Santiago, esta parte administrativa, é un tercer sector, lo que eu, lógicamente, conozco un pouco mellor que o turismo, evidentemente por esa razón, pero sigue sendo o elemento máis cualificado, máis importante, incluso en peso económico, da propia cidade. En ese sentido nos preocupa muitísimo, non xa destes 4 anos e ahora nesta situación que estamos vivindo, que é unha situación absolutamente terrible, sino de cara ao futuro e para poner en marcha con independencia dos cambios que pensedes que é necesario facer no Consello Social da Universidade. Sí, bueno, en principio, efectivamente, creo que a Universidade debe de tratar de implicarse o máis posible. Decía na miña primeira intervención que creo que as posibilidades son moitas, creo que debería implicarse en todas as actividades sociales, en todas as actividades culturales, utilizar todo o seu coñecemento, toda a súa potencialidade para penetrar no tecido da cidade. A mí se me ocurre que evidentemente todos os servizos que a Universidade presta deberían de modernizarse para Compostela. Creo que hai que manter unha oferta cultural
dende a propia universidade e que chegue a toda a cidade. Creo que neso non nos temos implicado suficientemente e me parece fundamental crear un interese social de cara á universidade como estrategia tamén de coñecernos mellor e aumentar tamén a nosa reputación en ese sentido, non? Temos alguna maneira de poder integrarnos, potenciar a sustentabilidade da universidade en moitas actividades, fomentar usos saudables, deportivos, uso da bicicleta, por exemplo. Deberíamos ser punto de lanza en esas actividades de integración sustentable. Por exemplo, ser punta de lanza en actividades ecolóxicas. Creo que o coñecemento que se atesora na universidade debería dar para iso, e iso non debería quedarse de portas adentro da universidade, sino de penetrar en todo o propio Ateneo. Debería ser unha porta na que a universidade de Coruxía, un centro na que a universidade debería ter presenza. En fin, creo que as posibilidades son enormes. Creo que contar tamén cos empresarios, trasladar aos empresarios de unha maneira correcta, de unha maneira insistente, as posibilidades que a universidade ten e que pode para resolver múltiples problemas que se presentan cada día. É dicir, que moitas veces non acuden á universidade porque o descoñecen. Sí, centrándome un pouco, eu penso que iba máis sobre que plataforma, como podemos establecer e concretar ese diálogo entre cidade e universidade, non? Falabas do Consello Social, bueno, evidentemente a decisión de composición do Consello Social non é da propia universidade, sino que está regulado por lei da comunidade autónoma. Non sería difícil, seguramente, promover e conseguir esa participación. Últimamente acaban de incorporarse a composición, se non lembro mal, a composición do Consello Social dos representantes, non sei se hubo máis de un, da Asociación de Antigos Alumnos da Universidade de Santiago. Bueno, estou seguro que é fácil. Si se plantea, a mí me parecería razonable que a cidade se implicase tamén nese órgano da universidade, pois non sería difícil conseguir eso. Outras plataformas donde está participando, ou ten participado a universidade ten participado, por exemplo, na Cámara de Comercio, que é verdade que as cámaras de comercio son unhas institucións que están vidas a menos, e, pois, eu penso que directamente amenazadas de extinción, salvo algunhas que teñen unha capacidade moi forte para manter moito valor engadido no servizo que prestan aos seus asociados. A relación cos empresarios me parece fundamental crear alguna plataforma de relación estable universidade e sector empresarial para crear esas conexións tamén coa I+D+I. Eso sería fundamental coa transferencia de conhecimento, que eso sería importante. E logo, dentro da propia universidade, penso tamén se me ocurre pensar en algunhas outras posibilidades, ao mellor, na que tamén había digitalizado cando as condicións melloren, pero no noso centro de estudos avanzados se lle podía dar cabida e incorporar iniciativas da cidade, porque e personal ou persoas representando a cidade para crear aí tamén un foco, un lugar de discusión, como pretende ser temas de actualidade, de interese. Me parece que é bo, e todo o que sexa integrar, pois eu penso que pode ser moi positivo, non? As experiencias que hai nesta cidade de integración de administracións, pensemos na figura do consorcio, pois están dando un resultado fabuloso, non? Por tanto, eu penso que temos que explotar esas vías de integración da cidade e da universidade. Vou falar do Vivier. Pois, No, perdón. Eu creo que antes Manolo, como no seu papel de moderador, facía unha reflexión con certa nostalgia do pasado. E sin ir á cuestión concreta, eu creo que sí é verdade que houve un tempo en que había un proxecto disponible na universidade. Eu creo que desgraciadamente non é así, nos últimos anos. E que había un proxecto discernible e verificable que son cero. E posiblemente nos últimos anos tampouco se sube. Eso é claro. Cando hai proxectos e se sabe onde se quere ir, cada instituto sabe onde quere ir, é posiblemente máis fácil chegar a acordos, poner en común e
poñer cousas en marcha de maneira conxunta. E cando isto se perde, pois, moi difícil. Eu creo que hai un déficit de proxecto moi claro. Pero, por concretar isto, un pouco máis... Eso tienen que aportar. Eu vi ao presente. Tres cuestións como está logrado o concepto. Primeiro, hai unha colaboración estable na Universidade de Concello que é o Minova. E non máis falar do Minova. Eu creo que é unha oportunidade para esta cidade e unha oportunidade seguramente tamén para a Universidade poder colaborar na promoción de empresas de base tecnolóxica con forma de outro, con distintos instrumentos. E sería outra saber que pensan os candidatos a recursos sobre eso. Segundo, medicina. É un dos elementos definitorios da Universidade de Santiago. Un deles, seguramente non o máis importante, pero sí é un elemento simbólico e que, por razóns diversas, pues está en cuestión. A existencia de unha única facultade de medicina desde aí. Ao mesmo tempo está o hospital. O hospital é outro elemento de referencia na cidade. As aprobacións do hospital, se foron aludidas, pues creo que é outra cuestión que tamén merecería alguna reflexión. E, bueno, despois, por último, comentou antes Pancho, e creo que ten interés concretar un pouco máis toda a política turística. Algo saído. A Universidade ten unha gran posición externa, está en múltiples redes, como tal institución, os investigadores, os estudantes, etc. Bueno, eu creo que aí, sobre esa base de interés común da posición internacional, da imagen externa da cidade, da propia universidade, eu creo que tamén podría haber elementos de poñer en común cousas. Non ten un esforzo porque os Erasmus estén especialmente ben tratados nesta cidade, porque cando volven a súa son embaixadores de Compostela e de Galicia. Bueno, pensemos algo sobre eso, cousas deste tipo. Bueno, efectivamente, eu creo que, sobre todo na parte dos Erasmus, eu xa antes me manifestei que, efectivamente, creo que a universidade e os nosos investigadores, os nosos estudantes, son embaixadores desta cidade no mundo e, por tanto, efectivamente, así é. Tamén é certo que a universidade se beneficia digamos, do cartel internacional que ten unha cidade histórica como é Santiago de Compostela, evidentemente, e creo que disso se poden beneficiar mutuamente e sería moi bo pois, que os estudantes estranxeiros que veñen aquí tuveran por parte do Concello, por parte da cidade, un trato do que levaran un recordo bo e puderan enviar máis Erasmus e máis turistas, sin duda ninguna. Antes o manifestei e así eu creo. Así como digo que non se pode entender a cidade sin a universidade, pois tamén a universidade en unha cidade histórica como isto non sei o que é. Sobre o tema da proxección de Uninova, efectivamente, no noso programa facemos fincapé nisto, efectivamente somos uns convencidos de que o emprendemento forma parte esencial da formación e da actividade da universidade e, por tanto, todos os servizos que poden chegar os potenciamos e creemos profundamente neles. Temos unha gran posibilidade nese sentido de chegar ás empresas, de facer que os nosos egresados poidan crear empresas de base tecnolóxica, crear outras empresas, podemos efectivamente resolver problemas. Creo que se Finsa ou Televés teñen un problema na cidade, pois seguramente que na universidade van a chegar a alguna solución. Seguramente van a topar alguén que lle vai a proporcionar ou por lo menos a chegarse a alguna solución. Creo que iso é un valor que temos que potenciar na universidade e, desde logo, na miña candidatura así se fai. Sobre a Facultade de Medicina, en fin, creo que efectivamente está cada vez xurdindo cada certo tempo, parece o Guadiana, verdad? Creo que nese sentido, eu creo que neste momento, e xa o repetí en varias ocasións, creo que é unha titulación que é unha titulación histórica, unha titulación que ten máis de 300 anos, que debe de estar na Universidade de Santiago, que debe de ser a única responsable desa titulación. Non estamos en un momento para poder facer desde logo pensar noutras facultades, por suposto, e incluso
a propia posibilidade de dividir a formación teórica ou clínica dos estudantes nas outras universidades, creo que hai que repensarla con moito cuidado, porque verdadeiramente a xestión dunha titulación repartida, sobre todo a docencia teórica repartida en 3 universidades, pode ser moi complexa e non aportar máis que dificultades na xestión, e non creo que vayan no aumento da calidade. Outra cousa sería, por suposto, a colaboración, aproveitar os recursos clínicos que se necesitan para que esa titulación poida ofrecer a máxima calidade. Creo que iso se ven facendo desde fai tempo e creo que así se debería seguir facendo. Como digo, iso non debe de evitar que poida haber colaboracións e incluso cos propios médicos ou cos propios hospitales das outras universidades, pero colaboracións que se establecen en outros campos, másteres interuniversitarios, consorcios de todo tipo, pero eu creo que no caso da medicina iban a complicar enormemente e probablemente non incidirían na calidade da titulación, máis ben ao contrario. Sí, bueno, sobre as cuestións que se plantean, eu diría que en materia de emprendemento e en materia de turismo, especialmente no emprendemento, a Universidade ten feito unha aposta clara por traballar nesta liña e tense acabado logros importantísimos, moitas deles en colaboración con entidades locais e con outros socios que teñen aportado recursos, etc., para poñer en marcha estas iniciativas. Esa non hai que deixar os moleces, sino que hai que animalo e cantos máis, digamos así, máis partners que poidamos juntar para ello, mellor. En relación ao turismo, penso que tamén habría aquí quizás un pouco máis algo, mellor mereceríamos ter aquí algunha oferta formativa específica relacionada con un sector tan estratégico para a cidade e tan estratégico para a propia universidade. Penso que había que facer unha aposta decidida. E sobre o tema da medicina, lógicamente, todos estamos de acordo en que a medicina é un elemento central da Universidade de Santiago. Eu quizás teño máis dúdas de que teña en cuestión. A mí me parece que, como se decía, periódicamente se suscita o debate un elemento de pura estrategia negociadora por parte de outros intereses e outras universidades. Eu teño a certeza 100% que non vai haber outra universidade, outra facultade de medicina en Galicia en moito tempo. Por lo tanto, debemos ser absolutamente claros na defensa da realidade que temos. Temos a Facultade de Medicina de Santiago, ten que ser a Facultade de Medicina de Galicia, pero a mí me parece que cada vez que se mete isto é máis con a estrategia de sacar outras cousas a cambio destes argumentos, pero que duda cabe que é un elemento central da universidade, da cidade, e unha referencia tamén en todos os ámbitos. Pero eu penso que temos que, que é claro que esas peticións son interesadas e, bueno, como mellor responden a outros intereses distintos. Non hai, me dá a sensación que estaría vigilante, por suposto, pero penso que a amenaza é máis pintada que real. ¿Alguna intervención más? Sí. Muy brevemente en relación con este tema aquí que contempla la relación de cidade e la universidade completamente universitaria. Falaba de falta de proxecto, eu que os dos candidatos comentan, pero quizás un poquinho algo máis de concreción en dos sentidos. E aí ten que haber accións tanto por parte da cidade como a universidade. É unha cuestión en la que, en mi opinión, con vistos ao futuro, é enormemente importante. A colaboración mutua pode xurdir cousas enormemente interesantes en canto a universidade como dinamizadora do entorno socioeconómico por parte do Concello do entorno, de cada maneira de que se dispoña de solo industrial e infraestructuras deste tipo que permitan que a universidade emprenda claramente accións no sentido do centro universitario. Por parte da universidade, a mí me dá a impresión de que hai experiencias moi interesantes, pero que hai un modelo que está en marcha de que a definirse como un pouco. É unha cuestión dentro desta definición moi importante
en qué medida les ven posibilidades de que esa parte que é esencial das universidades modernas, o emprendimento, o administración do entorno económico, pudiera ser unha fonte de financiación para a propia universidade, toda vez que é evidente que dentro de los despillaremos os recursos que van a chegar ás administracións públicas van a ser siempre limitados. En unha universidade ambiciosa ten que buscar fontes adicionais de financiación, ou senón, pois, non podrá competir un sistema claramente como outras universidades non pode que ir a modelos que sexan un pouco máis ambiciosos e que a universidade trate de conseguir unha fonte de implicarse nunha fonte de financiación que a universidade europea se necesita. ¿Cuál es la pregunta? ¿Cuál es la pregunta? Cambios en el modelo que venía habiendo, sí, los dos candidatos tienen alguna propuesta en ese sentido, y sobre todo la idea de que ese cambio de modelo lleve consigo una búsqueda de una fuente adicional de... Bueno, sobre cambio de modelo, bueno, penso que sí, podemos pensar que si tomamos en consideración pues, un esquema de clasificación de modelo de gestión universitaria que van desde unha universidade vertical, matricial, moderna, hai diversas denominacións, hasta estas últimas denominacións que se falan de unha universidade tipo Tecnópolis. Eu penso que precisamente a nosa universidade está nunha fase de transición en este último estadio, ¿no? Pasando do que era unha universidade, por así decirlo, moderna, unha universidade que está incorporando elementos propios deste último estadio de educación, que se caracteriza precisamente pola aparición de novos entes, novas figuras que tratan de xestionar parte das funcións da universidade. Estamos falando, por exemplo, de centros titulares de investigación, grandes grupos que chegan a cargar personalidade propia. Bueno, pues iso é un modelo, un esquema que responde a esta última realidade. Agora, que hai que aproveitar todas as posibilidades que se poden derivar desta potencialidade que divide desta nova estrutura universitaria, a mí me parece que sí, que hai que aproveitar todas as potencialidades, tamén as económicas, a rendibilidade que se pode decir da transferencia, da creación de spin-off, da participación de este tipo de iniciativas, me parece ben. Ahora, eu non teño ningún convencemento de que por aí cheguemos a unha vía de financiamento, unha cuantía importante nos números globais da universidade. Penso que pode ser unha liña complementaria, pero, bueno, pásanos igual cando falamos de mecenado. Está ben, é unha liña a ter en conta, pero non podemos pensar que aquí en moitos anos vamos a ter nada parecido ao que tenen as universidades americanas, por exemplo, porque estamos falando dun contexto de unha realidade sustancialmente diferente, pero que sí que hai que, lógicamente, aproveitalo, orientalo, porque ademais, xa máis alá da rendibilidade tamén un tema de necesidade social. A sociedade nos pide que parte dos seus resultados os poñamos a funcionar e a rentabilizar e mellorar as condicións de vida da sociedade e o desenvolvemento económico, non? Pero no tema do financiamento eu non costame velo como un recurso que chega a representar unha porcentaxe importante no financiamento da universidade. Penso que vamos ter que seguir como universidade pública que somos, tratando de buscar un financiamento fundamentalmente público para as nosas universidades. Iso ten o problema de que cando as cousas venen mal dadas e hai crisis no público, pois todo sufrimos. Sí, bueno, en efecto, creo que como defensor dunha universidade pública, en efecto, creo que o financiamento debe de ser fundamentalmente público. Temos que convencer a sociedade de que este servizo será bo se invirte nel, e se non, pois será a posibilidade que queira ter.
Pero en todo caso creo que como fontes complementarias de financiamiento tenemos que acudir a todas las posibilidades que nos podamos. Eu teño mencionado en repetidas ocasións que ese financiamento público que temos que negociar e obter nas súas máximas posibilidades debería ser complementado coa aumento de ingresos coas nosas actividades que mellor sabemos facer. A actividade docente, pola que podemos captar máis alumnos e, por lo tanto, máis ingresos, por matrículas ou por sponsorización de certos másteres, etc. E, por suposto, tamén conseguindo máis dinheiro nas convocatorias públicas, o cual depende bastante da reputación e da nosa capacidade de influencia nas entidades financiadoras, e esa reputación a veces depende precisamente dos nosos grupos de investigación e dos logros e das explotacións do que temos. Eu creo que evidentemente o emprendimento, que é a nosa universidade ven sendo un referente nese ámbito, no que é da transferencia de tecnoloxía do emprendimento, pois creo que forma parte de esa actividade e desa función que temos como institución. Entón, evidentemente, cando un explota unha patente ou cando un pon en marcha unha empresa en base a unha nova investigación, a un novo descubrimento, a un novo logro, pois o que está é, por unha parte, aumentando recursos, probablemente, pero tamén aumentando a reputación. E se aumenta a reputación, vai aumentar a posibilidade de captar. Unha cuestión máis, se fácil. Creo que neste tempo chegamos a un acordo en cuanto ao diagnóstico. O diagnóstico é as cousas non van ben. As causas comentaba Manolo antes, se podía ser, pois debido... Claro, se temos que esperar de novo unha consulción galáctica de que haxa dous equipos que se beben ben, es que estamos perdidos. É dicir, nós estamos na universidade, hai outros que están no Concello, está a cidade, como se comentaba antes, a cidade non é o Concello. Eu que o que falta son ideas nosas, de universidade para fora. E lanzo, por exemplo, unha pregunta. A pesar do que se dice, porque aquí se fala moito de non ser tractor e tal, por que somos tan pouco atractores de estudiantes? Por que no ranking de estudiantes de Erasmus estamos tan baixos en España? Por que Granada é a primeira de Europa e nós estamos nunha posición moi baixa? Bueno, non pode decir, porque Granada te ganamos, pero aparte de eso, que gana para ti un equipo de refis internacionais que mandan redes. Eso é outra cosa, eso non é decir, non, é que non somos o camiño de Santiago a 500 anos, eso é historia. Hai miles de cidades que tienen atractivos. Verona ten atractivo, Roma ten atractivo, miles de cidades. Non podemos decir que aquí estamos e que veña, non, eu creo que non. Eu creo que nos falta movernos, nos falta dinamizarnos. Eu voto en falta, neste caso concreto, nesta hora e media, unha hora que levamos aquí, un pouco de propostas un pouco máis decididas da nosa parte. Porque do Concello, pois depende do que este ali, pois haberá xente máis con. Eu estou convencido de que un bo proxecto sempre ten financiamento. O que falta son ideas. Aquí temos casos de... Temos un ex-alcalde que se inventou moitas cousas desta cidade, se inventou. Presentou o proxecto e veo aprobado. Se falaba antes da colaboración. O que se fixo no Campus Norte, eso foi un exemplo de colaboración. Pero claro, por qué? Pois porque coincide eso. Pero nós non podemos estar esperando a que suceda eso. Que pasa se outra persoa aquí? Eu creo que de nosa parte deberían salir propostas. O tema dos Erasmus que salió en un momentillo que é un caso clarísimo. Isto é un caso de interese mutuo. Nos interesa traer 1.000, 2.000 Erasmus máis. Pois, a ver, a cidade pode facer algo. Pode colaborar nos proxectos de integración. Nas universidades polacas, por que reciben tantos Erasmus? Porque o día que chegan, llevan as festas, lle dan as clases en inglés, os van a recibir. Aquí que facemos? Que facemos? Somos unha cidade histórica estupenda, aquí estamos ao fin da Comunidade de Santiago. Non. Eu creo que falta, por esa parte, unha postura máis dinámica. E pedirle ao Concello que sexa colaboración. E non é posible a facer este esforzo. Pero a verdade que nos ten pode axudar a montar o meu sistema de departamento internacional. A verdade que podemos buscar actividades conxuntas. Eu creo que deberíamos ser un pouco máis proactivos. E non esperar a ver o que pasa. Porque nos podemos queixar que se tiene unhas reglas as aceras e non pago IBI, por aí non vamos a ningún sitio. O segundo tema... A pregunta é... Non é unha pregunta, é unha crítica.
unha autocrítica. A crítica é que dentro da universidade non dinamizamos. Non é que estemos esperando a ver que nos cae. Non, nos que pedimos, que propoñemos, que lle dicimos ao Concello, e que lle ofrecemos, e que lle pedimos a cambio. Esa é a pregunta. Pregunta aos candidatos. Que é a idea que teñes? E a segunda cuestión. Eu estou tan de acordo. De novo de retórica. O Innova foi un gran proxecto. Interesante. Esmorecer. Lamentablemente. Aquí nos estamos rayando de que temos? Non temos nada. Eu creo que o primeiro que temos que ter é unha autocrítica. E valorar as cousas tal como están. Non nos vale de nada decir o que somos, se non o somos. Creo que o interesante é decir o que debemos ser e como vamos a recuperar eso. Innova, lamentablemente, tive tamén a sorte de estar naquele momento na comisión mixta da Universidade do Concello e foi unha idea interesante. Se estaban as naves cheas, no polígono, agora está vacío. Hai 15 anos, 20 anos. Por lo tanto, non me vale só de decir que hai moitas posibilidades de cooperación e que temos moitas potencialidades. A mí iso, perdón, pero non me vale. Creo que, por a nosa parte, non é unha crítica aos dos. Estou falando de crítica a toda a universidade. Nós non somos nada proactivos. Que buscamos da verdade? Cando Antonio López era vicerrector, que mandei unha nota, como lle mandei a todos os vicerrectores, en cargo de infraestructuras, pedíndolle que se sinalizara na cidade onde está a Universidade de Santiago. Non hai na sinalética da cidade máis que 2 ou 3 signos. E levamos tantos anos hai que non eres vicerrector, 20 anos. Pois desde aquela non hai máis un signo de campus un. Sin embargo, está cheo de cosas que pode, Cidade da Cultura, Hospital Clínico, etc. Non existe a universidade na sinalética da cidade, pero por qué? En fin, creo que somos pouco agresivos, pouco proactivos. Entón, pido proactividade, pido proxectos, pido eu estou moi de acordo co diagnóstico que fai de proactividade. Eu creo que efectivamente non se pode estar esperando a que por ter a catedral van a vir os eráticos, evidentemente que non, e nese sentido creo que ademais debemos de cuidalos, debemos de potenciar que veñan, e estou tan convencido deso, estou tan convencido de que debemos ter influencia nos países de orixe, internacionalizar a nosa universidade, que na nosa proposta levo especificamente unha vicerreitoría de internacionalización que vai a estar completamente volcada tanto no tema da mobilidade de estudantes, de atraer Erasmus, de atraer estudantes estranxeiros en linguas, en outras estudantes de doutoramento internacional, como, por suposto, internacionalizar, axudar a internacionalizar o noso grupo de investigación, facer propostas e iniciativas institucionales, influir en Bruselas, influir nas entidades financiadoras para que poidan ter éxito e aumentar, evidentemente, a presencia internacional e que, como digo, todo iso debe redundar na reputación. Evidentemente, traer os alumnos implica tamén que nos traíamos vayan falando ben e que poidan traer máis. E iso implica ter un bo departamento, unha boa vicerreitoría, un servicio de atención a relacións exteriores, un servicio aos estudantes que veñen, facilitarlle a chegada, facilitar a instalación, porque realmente moitas veces estes estudantes que veñen fan un verdadeiro periplo para acabar durante máis de 15 días completamente perdidos, sin saber a onde ir, sin saber o que facer, sin ter arreglado a súa situación para poder dedicarse á docencia. Por suposto, aumentar tamén a docencia en inglés, o que fai tamén aumentar o atractivo. Creo que iso é un compromiso que tamén temos que ir adquirindo como universidade. Como? Non podemos escuchar. Era contestable. Máis dúdas, eu tamén unha vicerreitoría de internacionalización, pero concretando, indo á proposta que plantea Juan, eu comparto con ele e nas conversas que se están tendo polos centros o tema de que non podemos esperar a que teñamos, por exemplo, os recursos para ter os proxectos. Non podemos esperar a que teñamos as alianzas para ter os proxectos. Temos que ter os proxectos, temos que ter as ideas claras e ter os feitos para o momento que chegue. Me estou referindo a cousas onde ahora mismo é impensable. Por exemplo, se fala de a nova facultade de medicina ao lado do hospital. Teñamos as ideas claras de onde queremos facela, como temos que facela. É difícil pensar que a curto plazo vamos a ter unha posibilidade para financiar iso, pero teñamos claro que queremos estar aí, porque polo medio se toman outra serie de decisións que acaban
cerrando ou matando esa oportunidade. En día iso falase, pois, falamos hoxe de ciencias de educación, da planificación da facultade. Non se plantea como un proxecto que se poida levar a cabo tampouco a curto plazo, pero teñamos as ideas claras a hora de pensar, pois, en algún momento vamos a necesitar este espacio para pensar en isto e ter unha guía que nos sirva para tomar decisións. Eu, eso sí estou de acordo, e hai que ser capaz de pensar algo máis do que vamos a facer o ano que ven, sobre todo en temas estos que son publicidade, estratégicos, e aí hai que traballar, pois, por exemplo, en estos temas de infraestructuras directamente co Concello, non? Pois, o caso que se puso aquí sobre a mesa de medicina, por volver a falar do mesmo tema. Ali apareceron, cando se foron quedando as parcelas, había unha parcela na que nunca había xa, non había solución, e houve que buscar outras solucións alternativas, etc. Por tanto, teñamos as ideas, teñamos o proxecto, claro, e esperemos a que se den as circunstancias, que, claro, en milagro non se poden facer, non? Pero este, me parece que é unha boa receta. É sobre a sinalética, sobre a sinalética da universidade. Acordo perfectamente da proposta de Pablo. O mellor hai que entender que é difícil de Santiago señalar onde está a universidade, por o que dicíamos antes, porque a temos tan repartida que unha empeza no campus norte e baixa hasta Milán e pasa, non hai moitos metros en que teñamos algunha instalación universitaria, por iso que non sería unha señalización fácil, había que facer moitas matizacións, digo como tonos de broma. Yo creo que Juan estaba pensando que sea el campus sur. Vamos a pasar muy brevemente, porque ya es tarde, vamos a dedicar de 10 minutillos más a lo que es la segunda parte. A mí me interesaría en la segunda parte que habláis un poquito del tema de eso, lo que esperáis vosotros de la sociedad civil y, por lo tanto, qué esperáis de que los poderes públicos plantean con respecto al funcionamiento de la universidad pública y, en fin, sobre todo eso relacionado con lo que la universidad va a poder ofrecer a esta sociedad civil. Así vamos a dedicarle 5 minutos por cada uno de vosotros, abrimos un turno de preguntas y ya cerramos el debate. Cuando quieras. Vamos a ver, nesta relación de preguntas que esperamos como Universidade Social e Civil, que esperamos os poderes públicos, ben, penso que están as dúas moi directamente relacionadas, non? Somos unha universidade pública e temos que esperar os poderes públicos, entre outras cousas, que nos doten dun recurso fundamental como o financiamento público imprescindible para o cumprimento das nosas servicios básicos, docencia, investigación, cultura, promoción, etc. Por tanto, temos que esperar eso, temos que tratar de conseguilo nós, pero co apoio da sociedade civil. E a mí me parece que aí é onde temos a ter unha pequena dificultade, non? Estamos falando aquí maioritariamente de universitarios e todos somos moi conscientes da excelencia da universidade, do papel que representa a universidade en docente, o papel da investigación, o papel da referenciamento, todo isto que estamos falando aquí o temos moi interiorizado. Pero eu empezo a pensar que cando saímos á rúa e falamos con cidadáns que non están directamente implicados na universidade, pois non teñen ese tan alto concepto da universidade que nós temos. E iso, cando pasa iso, empezamos a ter un problema. Eu vou poñer un exemplo. O Tribunal Constitucional alemán, fai 2 anos e pico, en plena crise económica, declarou inconstitucional a retribución dos catedráticos de universidade. Inconstitucional por baixa. E obligou a modificar o sistema retributivo para que se incrementase sustancialmente a retribución dos catedráticos de universidade. O argumento era: estamos falando dun corpo especialmente prestixioso, especialmente formado, que presta especiales servicios á universidade, que presta especiales servicios á sociedade, que é un elemento dinamizador, etc. Como a Constitución di que na retribución do funcionariado ten que haber unha carreira crecente e como hai tan pouca diferencia entre estos e estos, hai que establecer un sistema retributivo que sexa sustancialmente maior. Eu me pregunto, sería imaginable que en España o Tribunal Constitucional dixera algo parecido? Penso que a resposta é
todos o que non. E esa é a batalla que temos que ganar. Non quero dicir a batalla de que nos suban os sueldos catedráticamente, que se viniera tamén mal. Digo, temos que ganar a batalla de que a sociedade, neste caso era o Tribunal Constitucional alemán, pero iso é porque a sociedade así o percibe, a sociedade percibe que temos un papel fundamental. E iso traerá consigo que nos doten dos recursos ao futuro. Que pasa? Pero como hacemos? Claro, como facemos? Pois temos que empezar, eu penso que teríamos que empezar a facer unha vez máis autocrítica en cousas que nos trasladamos á sociedade. Temos que vender, digo vender no mellor dos termos, todo o que nos facemos pola sociedade. E eu penso que se agora lle preguntáramos a calquer cidadano nadie sabe cales son o número de titulados que salen da universidade cada ano. Pois é un elemento importante saber que aquí hai cada ano máis de 4.000 persoas que acadan un título universitario que les habilita para ser profesional. Non lo saben. El problema es que los poderes mediáticos solamente hablan de los grandes investigadores. Pois temos que ganar, no hablan de la gente. Pois ese a investigación é un elemento fundamental e isto tamén hai que poñer en valor, pero tamén a función de gente. Porque non podemos perder de vista que cando decimos vamos a necesitar máis financiamento público, que vamos a necesitar, pois vai haber uns poderes públicos que teñen que dicir si estes euros o poñen na cesta do sistema universitario de Galicia ou poñen na cesta da sanidade, ou poñen na cesta da enseñanza secundaria, ou poñen na cesta dos servicios sociais. E son tamén servicios importantes. Entonces, en primeiro lugar, temos que ganar a legitimidade social. A veces, os grandes cambios se consiguen con cousas pequenas. Temos que modificar a forma en que nos trasladamos cousas á sociedade. Por poñer un exemplo que teño mencionado estes días, teríamos que deixar de falar unha vez de carga docente, teríamos que empezar a deixar de falar de cuatrimestres, porque alguén pode pensar lícitamente que se eu teño clase no primeiro cuatrimestre e no segundo cuatrimestre, que pasa no terceiro? Todo lo cambiamos. Bueno, pois, digo cousas como poñer en valor todo un montón de servicios que prestamos á sociedade. E non se sabe, non somos capaces de trasladar o ben. Falta unha política de comunicación máis activa por parte da universidade para facer chegar todos estes elementos á sociedade. E se queremos que os poderes públicos sexan generosos coa universidade, temos que ganar a batalla social. O poder público está moi atento á conciencia social dos ciudadanos. E a mí parece que aí temos un flanco feo. Teníamos que legitimarnos moito. Sí, pero sin embargo yo creo que llegan solamente un determinado sector de la universidad y hay mucha más gente en la universidad que hace lo que planteas y no se le reconoce como las grandes figuras. En todo caso, es buena la reflexión. Juan, ¿tú qué opinas de esto? Bueno, efectivamente creo que xa desde fai bastante tempo, pois eu creo que se está atravesando un momento no que os universitarios, pois eu creo que se nos pon moi mala fama. O profesor López daba un exemplo, pois non sei, mala fama de que traballamos pouco, de que somos uns privilexiados, de que verdadeiramente fabricamos parados, que non nos preocupamos de lo que os nosos titulados fan. Eu creo que aí verdadeiramente hai moitos elementos que ver, depende como se analice, non se pode tomar o todo pola parte. Se un analiza, por exemplo, os egresados de matemáticas, pois verá que realmente non estamos fabricando parados. Se un mira os médicos, pois seguramente tampouco. Quero dicir que non se pode generalizar desta maneira e desprestixiar unha institución simplemente porque haxa elementos en ese sentido obedecen a outros factores que en un momento de crisis evidentemente poden estar detrás desas explicacións. E efectivamente creo que nós temos que pedirle á sociedade que nos exixa, que nos ten que ser exixente como nós, e nós temos que ofrecerle á sociedade o que ela nos pide. Cando nós imos a matricular o noso fillo á universidade e nos cobran 700 euros pola matrícula, que é o que esperan de nós? Pois esperan que o formen ben e que traballen e que o formen da mellor maneira posible. Ese é o que esperan. E, polo tanto, a nosa obriga é facelo nas mellores condicións. E, polo tanto, creo que aí temos que ter os recursos, evidentemente, debemos demandarnos os recursos, pero nós
temos que facelo o mellor posible. Que nos esforzamos en facelo? Creo que sí, pero creo que a sociedade ten que percibir primeiro a necesidade de poñer os recursos e segundo, exiximos que o fagamos ben. Porque para iso, entonces, non nos chegamos a 700 euros, pues traballemos para completarlos. Ofrezcamos a posibilidade de que as empresas nos contraten, porque sabemos resolver problemas. Ofrezcamos formación continua, ofrezcamos o que sabemos facer. E eu creo que iso é o que lo repito mismo, porque creo que é fundamental que nos perciban de outra maneira, que aumentemos a nosa reputación. Non pode suceder isto que comenta o profesor López, que aquí todos estamos de vacacións casi todo o ano, porque como damos 240 horas de clase, xa parece que o resto das horas non facemos nada. Creo que iso é unha percepción nefasta, porque temos que loitar, porque evidentemente a sociedade percíbenos así, seguramente é mellor, nós tamén temos parte de culpa, e como comuniquemos e como fagamos a nosa labor tamén ten importancia. Por iso creo que a comunicación, a explicación, a ofrecer aos empresarios, a ofrecer a todos que necesitan o que nós podemos facer é fundamental para que nos perciban de outra maneira. E hai outros elementos incluso sintomáticos, non? Se miramos por aí, cantos dos nosos estudiantes vemos que mandan por a universidade, por o campus, unha camiseta que poña a Universidade de Santiago de Compostela. Muy poucos. Cando un se move por outras universidades, a centos. Onte escuitaba un debate que había de estudantes nunha televisión, falando desto tamén, falaban das eleccións e tal, e ao final le preguntaban, bueno, sinteste orgulloso estudiar en Santiago? Non sentía nada especial. Algo nos falla aí, non sei exactamente que é o que temos que facer, pero sentirse orgullosos desta universidade, de ser a universidade empezando por aí, é un fenómeno que se aprecia a simple vista, non? Bueno, pois, aquí non se dá, faltanos, ao mellor ese orgullo se vai ganando a medida que pasa o tempo, mesmo que os estudiantes, no momento que son estudiantes, pues non ven, despois, eu penso que todos nos vai aumentando un pouco ese orgullo de ter estudiado na universidade, pero hai algo aí que non estamos trasladando ben a sociedade. En todo caso, creo que a nosa obriga tamén é adaptarnos ás necesidades que a sociedade nos pide para que esa percepción non se teña, porque realmente creo que si se ten será porque hai elementos que a conforman. Eu creo que a nosa obriga é adaptarnos a outra situación na que a visión sea completamente diferente. E por iso hai que pelear, comunicar mellor o que facemos ben e correxirnos no que non facemos ben. Si vamos a abrir un turno de preguntas sobre este bloque, sí, vamos. Nada, muy breve, esto de los catedráticos y del prestigio y del salario que acabáis de exponer, a los que trabajamos casi toda nuestra vida profesional en la privada, nos choca cuando nos encontramos que en el área de conocimiento de química orgánica hay 16 catedráticos más los que están habilitados esperando llegar. Entonces, claro, antes había un catedrático, un cargo con servicio, por área de conocimiento, pues no sé, y la pregunta es, ¿son necesarios tantos? A lo mejor sí, no lo sé. Desde fuera choca esto. Porque quería en todo caso dejar también una frase de química orgánica. Fenomenal. Pues no lo conocía, más independiente. Pero bueno, pasamos a preguntas a los estudiantes. Bueno, efectivamente, o crecemento das áreas en algunos casos obedece a moitas circunstancias, houve diversas políticas de persoal que poden explicar, houve diversas etapas históricas que poden explicar algunhas situacións. Eu creo que houve titulacións que estuveron masificadas durante moito tempo e que iso permitiu en época de expansión aumentar as plantillas. Non fai, eu dicir, que fai 20 anos entraban na facultade de matemáticas 250 alumnos en primeiro. Inmediatamente deixouse en cuestión de 5 ou 6 anos a 37 en primeiro. Bueno, despois volveron a subir a 125 actualmente. Houve momentos en que as plantillas efectivamente aumentaron e despois disminuíron drásticamente os alumnos e se pode pensar que efectivamente sobra.
pero despois hai outro tipo de políticas que incentivan a investigación ou incentivan outro tipo de hai formas, entonces, bueno, hai 16 historias. Con isto non estou justificando os 16 catedráticos de química orgánica, nin estou justificando que haxa áreas que non van a ter un catedrático moito tempo, que, por suposto, creo que é outra das políticas que deberíamos analizar con cuidado. Vamos a ver, eu penso que non sería bo que nos vinésemos aquí a falar da situación da área de química orgánica e química orgánica. Podemos facer unha reflexión sobre... Bueno, eso es una percepción... Sí, no, perfectamente. Plantea unha máis elevada que fala de química orgánica, podemos falar de SAP e de outras áreas, pero digo que a solución non pode ser só pensando que hai na universidade, temos unha situación aquí, evidentemente, por diversas razóns hai desequilibrios entre as áreas no reparto do seu profesorado. Ahora, sacar a conclusión de que en áreas que poidan ser excedentarias, eso significa que a xente non está traballando, non está facendo nada, pois sería unha conclusión errónea. O que nos falta na universidade, precisamente, para solucionar eso, é outro elemento importante, é ter alguna ferramenta, algún elemento que mida realmente cal é a aplicación do profesorado universitario. E a toda hora, outro elemento que hai que corregir, evidentemente, parece que o único que se mide na docencia universitaria son horas presenciais, 240 horas. A xornada do profesor universitario son 1.600 horas ao ano, 37 horas e media á semana, como a de calquer profesor. O que temos que ter é a justificación do que se fai aí. E, dende logo, que hai que tender é o reequilibrio, evidentemente, para tratar de buscar, digamos así, unha solución máis razonable. Despois, podríamos entrar a analizar as causas de por que se chegou aí, por que se ten, entre outras cousas, porque nunca tuvo a universidade outra ferramenta importantísima como é un cargo de persoal estable, con certa permanencia, sino que utilizábamos e utilizouse sucesivamente o que eran as necesidades que cambiaban cada ano para convertir en necesidades estructurais. E nós mesmos nos movíamos ou nos movemos o cuadro en cada momento. Tengo que pedir a Pablo Colás, Pancho, Esteves, Blanca y Pancho. Romaría de pedazo en las respecto ao tema da sociedade civil, que esperades, evidentemente, en primer lugar, a manera que así se diga, que é necesario un esforzo de comunicación que se fixe internamente de cara á universidade, pero non de cara á sociedade. Hai unha falta de transparencia enorme no que sucede realmente na universidade. O que sale, se nos aproba por suposto, de 150 ou 200 millóns de euros e punto. Hai que, digamos, reordenar a comunicación da universidade, non só para que, efectivamente, de cara aos profesores, sino de cara á sociedade. Para, precisamente, posibilitar que logo despois esa sociedade civil que sustenta as demandas dos partidos políticos podan dotar de recursos á universidade. En segundo lugar, tamén, eu diría que é necesario que a propia universidade manifeste que cando hai temas que non funcionan tome decisións, porque todas as organizacións en un contexto de lógicamente de limitación de recursos, cando hai servicios, carreiras, que decía antes Manolo, non sei, para 6 catedráticos ou sin catedrático, que non funcionan, iso a universidade ten que tomar decisións, non pode haber decisións corporativas. É dicir, por riba da corporación está a sociedade. Isto é o que eu, de alguma maneira, quixera salientar para, efectivamente, en función do tema da relación da sociedade civil con a universidade. Sí, rápidamente, efectivamente, creo que repetir xa a comunicación é necesaria, a comunicación transparente é necesario ter datos fidedignos do que está acontecendo dentro da universidade, tanto para dentro como para fora, tanto hacia os propios universitarios como hacia a sociedade. Creo que temos que, efectivamente, falar sempre dos datos
ben claros, ter unha oficina, ter unha unidade onde se manexen os datos reais, se teñan estadísticas, se teñan datos fidedignos para tomar as decisións e para informar con todo o detalle a sociedade. Creo que iso é fundamental. De feito, nós levamos no noso programa como unha das prioridades de comunicar, como digo, en todos os sentidos. Sobre o tema dos catedráticos e o tema das plantillas, creo que sería longo debatir. Por tanto, creo que, por outra parte, sería un tema un poquinho máis técnico, porque digamos que un catedrático ten a mesma capacidade docente que un profesor titular, que un contratado doutor, o único que ocorre é que cobra máis, por lo tanto non se pode decir que sobra porque sea catedrático, sino que sobraría en todo caso porque non habería docencia para darle, pero como moi ben se dixo, a actividade dun profesor non é solamente dar clases, tamén é investigar e tamén é facer outro tipo de actividade. Bueno, sí, moi breve, absolutamente breve. Desde logo, transparencia e rendición de contas me parece que é un elemento que hai que incorporar no propio rol noso da universidade. Depois, en relación a iso que se dice tomar medidas, actuar, a universidade ten un pequeno hándicap na forma de como se estructura e como se goberna, que é unha estructura plana e horizontal, onde as decisións as tomamos en boa medida os que somos afectados por elas. Entón, ante iso temos dous mecanismos. Aplicamos normas absolutamente rigurosísimas, porque así nos estudamos detrás da norma para tomar a decisión. Eu non digo que isto é malo, pero aplico esta forma e dice que isto é malo. Non son eu, é a norma. Iso é un problema que temos na universidade importante. E nos dificulta moitas tomas de decisión en relación a temas, bueno, falemos de malos funcionamentos, incumplimentos, etc. É un tema a analizar por o miúdo, non? Hai cousas previstas na lei de universidades, por exemplo, a inspección de servizos para a universidade que, bueno, non quero dicir que sexa a solución de todos os problemas, pero, bueno. No te cedas en la de la química orgánica de la campo. Ahora pregunta y luego le contestas a él, principalmente las químicas profesores de física. Pero nada más. Esa relación justamente con lo que acabas de decir, Antonio, cuando hace referencia a la forma de gobierno de la universidad, es decir, cómo se puede ganar credibilidad, además de comunicación que es crítico delante de la sociedad, actuando internamente sobre cosas que es absolutamente necesario hacer. Si alguna cosa reciente tuvo una reflexión normalmente negativa, esto de la Universidad de Santiago, es la historia del claustro y el rector y toda esta situación que se creo que sí que tuvo éxito. Eso se transmitió muy bien hacia la sociedad y tuvo una imagen negativa tremenda, no solo en el entorno. Realmente tú lo has comentado, pero obviamente un poco más concreto si es posible. La forma de gobierno que tenemos es una hay que tratar en ella de cosas. Más autonomía, menos, la sociedad civil debe de tener más poder sobre la universidad, darle mucha autonomía a cambio de un control y rendición de cuentas muy exhaustivo. ¿Cómo se puede, por ejemplo, mejorar la imagen de la sociedad para convencerlos de que puede ser bueno tener noticias cristianas? Vamos a ver, eu penso que hai debates que hai que ter, e sobre o tema de goberno, o primeiro problema é que non o podemos resolver desde dentro da universidade, porque nos vean impostos. Claro, o que son as estruturas de goberno, sí, mellorar o funcionamento das cousas que nos facemos, sí, claro, que ten mala prensa, evidentemente ten mala prensa, e unha institución que pasa 3 anos sin aprobar un orzamento, iso é desastroso. Nos peores dos concellos pasa eso, que aprobarán tarde, pero acaban aprobando. Pero, claro, 3 exercicios sin orzamento como funcionamento dunha institución, pois non di nada bo de nós. Iso é difícil poder siquiera tapar un pouco o efecto negativo que ten eso. Bueno, que hai que afinar? Sí. Que hai que afinar a toma de decisión? Sí, pero se facamos unha reflexión sobre o goberno, porque xa non é só sobre o tema puntual de
claustro, eu digo que toda a estrutura de goberno da universidade pois é moi plana, moi horizontal, e as decisións, insisto, e isto está dito un montón de informes, hasta o Tribunal de Cuentas, as decisións as toman, ou as tomamos, os mesmos os que nos afectan as decisións que toman. Entón, aí é fácil que cheguemos a decisións que a veces non son as mellores, pero é un problema que temos, importante. Sí, bueno, eu creo que o decía esta mañá na Facultade de Dereito unha pregunta sobre este tema tamén. Creo que efectivamente o sistema de goberno que temos pois é moi pouco áxil, verdadeiramente a toma de decisións é superlenta, necesita un montón de controis, pero en todo caso, digamos que é un sistema de goberno que nos demos é polo que levamos pelexando ou levábamos pelexando moitos anos, é dicir, é un sistema que veu a montar a universidade moderna, e se as universidades que temos en España son o que son, é porque nos dotamos dun sistema de autonomía de goberno como este, e que evolucionou probablemente en algún sentido con alguna protuberancia ou con alguna cuestión que efectivamente neste momento nos está esclerotizando bastante e estamos un pouco sendo víctimas nós mesmos de ese goberno e de esa forma de gobernarnos. Creo que temos que corrixir eso, temos que velo, e hai posibilidades, e dende logo hai posibilidade de revisar os novos estatutos que temos, seguramente nos poden dar unha oportunidade de ver se é necesario ter tantos departamentos, se é necesario que as facultades teñan unha titulación sola ou deben ser facultades con máis titulacións. En fin, eu creo que se os servicios se poden dimensionar ou estruturar ou coordinar de outra maneira, pero en calquera caso creo que eso sí é un debate para máis largo tempo e creo que é necesario, porque eu creo que eso polo que tanto pelexamos, eso polo que tanto loitamos de ter unha estrutura de goberno autónoma, democrático, onde as decisións son todas democráticas, en este momento pois sí que está actuando un pouco na autodestrucción, digamos, que nos autolimita. Dos hai dos palabras pedidas máis, tú non queres marcar. Juan. Sí, bueno, me parece moi interesante o tema da química orgánica, que non vou falar, pero quero darlle a outro punto de vista. Vamos a ver, se unha sociedade ten un activo, que fai con ele? Poñelo en valor ou decir que sobra? Entón a pregunta é, por que os activos que temos non os poñemos en valor? Por que na Universidade de Santiago temos tantas titulacións que se poñer e non están en marcha? Hai pouco, publiquei un artigo no noso jornal que poñía que na Universidade de Barcelona, toda Barcelona, hai 7 titulacións na Facultade de Biología, 7. Unha se chama bioquímica, biomolecular, etc. E aquí temos en toda a Galicia 3 que se chama Facultade de Biología. Por que aquí non temos outra cousa? É culpa só da Universidade de Santiago? Por que non poñemos en valor o que temos en decir que sobra? É que me parece evidente, se temos un artigo, por que non? Porque, por certo, son 16 persoas que non chegan ali por sorteo, non teño nada que ver con ese área. Son xente traballadora, é responsable e moi boa. Por que non nos poñemos en valor? En vez de decir que sobra. Entón, iso non é unha reflexión para nós. Por que non o fixemos? Por que non o estamos facendo? Entre outras cousas, porque estamos atenazados pola sociedade civil, que nos di física para o Ourense, non sei onde para non sei que, pero vamos, deixenme poñer o amigo que teño. Por certo, eu aquí vou a ser en contra do que estou dicindo, se a Universidade X pode poñer unha facultade de medicina con seus financiamentos, que os poña? A mí non me gusta para nada barreira, nada. O que temos é que lotar por o noso e facer o dentro. E se os queren poñer, se teñen recursos, entón poñen, non hai ningún problema. O que eu pido que nos deixen desenvolvernos o que podemos ter. En todo caso, o sentido da miña pregunta era outro. É unha patata quente, porque claro, sempre que tamén ten moito que ver nosa cidade, que son o tema das tasas. As tasas decimos que é o goberno a que as tasas son precios públicos. Os precios públicos, se eu saiba, o mellor estou errado, se acordan no Consello Universitario Galego, onde están as universidades, os consellos de data e autónomos, e que eu saiba, ata agora, unánimemente se dixo que non se subiron os precios. A mí me parece moi ben, como ciudadano me parece moi ben que suban os precios. Como universitario digo, camar, é que estamos moi mal financiados. Claro, a solución é Xunta de Galicia, como ti non sube os precios, dame máis financiamento. A mí me gustaría coñecer
o punto de vista dos reitores, dos dous candidatos a reitor, no consigno de Galicia. Van a dicir que efectivamente se sigan considerando as taxas pedindo a Xunta que nos dé, pero claro, eu si son o goberno digo, a cousa, si queres máis financiamento, subimos as taxas, ou non. Como é posible que nos estudiantes paguen a mitad de que paga nun estudiante en Barcelona? Claro, nos queremos darlle calidad, pero cos orzamentos que estamos tendo isto é ridículo. Isto é ridículo. Por lo tanto, claro, nos queremos que o papel malo o faga outro. Pero que eu saiba unánimemente no Consello de Universidades de Galicia se aprobou non subida das tasas. Queda un fenomenal, pero temos un problema. Entón, es unha patata que... Yo creo que esto sí que es muy importante porque realmente como sociedad civil eso sí que tiene mucho interés. Es decir, los ciudadanos podéis plantear en un momento determinado que hay 16 catedráticos de química orgánica con todo el derecho y con determinadas circunstancias, pero realmente lo que son los precios públicos de matrícula en una universidad pública como la de Santiago representa lo que dice Juan un porcentaje mínimo comparado con otras universidades. Entonces, el problema es que es la competencia no es de la universidad, ni siquiera del Consejo, yo creo que es de la Junta, del Consejo, del gobierno. El gobierno. Yo no quiero comparar qué opinan nosotros ante la pregunta de Juan. Ante la pregunta de Juan. Ben, ante a pregunta de Juan. Dixo que era a metade de Cataluña, non, é casi un tercio, de peor. Aquí andamos 700 euros cada curso e en Cataluña 2.000, a media dun curso universitario. Ese é un debate que había que ter desapasionadamente, tranquilamente, e non hai máis alternativas. O sea, na financiamento dos servicios públicos hai dos alternativas. Ao final temos usuarios ou pagamos todos, porque gratis non hai nada. Se hai alguén que nos paga de fora. Entón, esa é unha alternativa. Podense subir as tasas, podense subir os prezos públicos, podense subir os prezos públicos. Home, que eu diría, nun momento de crisis como este, se hai que subir os prezos públicos, inmediatamente poñase en marcha unha política de axudas para que naide quede fora por razón desa subida dos prezos públicos. Vamos a ver como se fai, a cuantía, etc. Pero este é un debate que hai que ter, sobre todo, coa administración responsable de fixar os prezos públicos. O que a mí... Pero eres partidario de... La pregunta es si eres partidario... No, eu vou decir o que non me gusta. Depois falamos de máis cousas. O que non me gusta é que, sendo así, tendo as casas, os prezos públicos máis baixos do país, sexa a comunidade autónoma a que saca peito dicindo que somos a comunidade que estamos facendo a maior política social do Estado mantendo os precios públicos máis baixos do país. Non é a comunidade autónoma que está facendo a política social, é a universidade, as universidades galegas de Santiago, de Vigo e de La Coruña. Porque a outra vía sería, vale, vamos a facer política social, mantemos os precios baixos, e eu vouche compensar total ou parcialmente. Estamos falando de outra cousa, por iso hai moitas solucións a hora de plantear o tema. Esta é outra solución. Queremos, é bo manter neste momento de crise económica os precios. Vale, perfecto, pode ser bo. Pode ser malo que fillos dunha familia con 100.000 euros de capacidade económica paguen só 700 euros por un curso universitario. Iso tamén é discutible en termos de justicia e de equidade, non? Costa menos que un gimnasio ao longo do ano, non? Bueno, pois, iso é discutible. É un debate que hai que dar con todas estas variables, non? Eu penso que non vale só sí ou non, ou suba ou non suba. Hai moitos matices nas posibilidades. Pero sí que había que facer un debate serio, sereno, e, bueno, que has feito nos servicios, ten subido unha materia sanitaria, e aí se implantaron copagos, desexable neste momento de crisis. Home, a mí me parece que non é un momento, precisamente, o problema que temos aquí, que pasa con estes servicios, e pasa con outras cousas, con impostos, é que, precisamente, todos os nosos gobernos sucesivos se dedicaron nos momentos de bonanza a desmontar o sistema fiscal. E agora o problema é que temos que en plena dificultade económica hai que aumentar. Claro, estamos facendo todo medidas procíclicas en lugar do que serían anticíclicas. Claro, arrastramos os erros de antes e iso nos condiciona agora tamén. É así, o sea, solucións, temos
bastante, pero en relación a esa de financiamento, pues é unha cousa que lógicamente pode poñer en calquer momento a Administración Autonómica sobre a mesa, non? E un debate que hai que facer sabendo que hai que ponderar a solución. Sí, bueno, máis alá da posición de unanimidade que poida haber no Consello, etc., eu creo que a posición e a pregunta ao reitor, o posible reitor, é unha pregunta verdadeiramente, non sei como chamarla, pero se eu sou un pai dun fillo que está na universidade, evidentemente diría, non suba as tasas, pero se eu sou o reitor e quero ofrecer unha ensino de calidade, necesito recursos. Pero é que eu ni siquiera podo decidir eso, porque o decide a sociedade. Como reitor, me refiero. Non, eu non podo decidir. No Consello podo votar, é verdade. Pero eu creo que esta pregunta é o que me refiro ao principio da miña intervención. A sociedade é a que ten que decidir o servicio público que quere prestar. Se non lle cobra aos ciudadanos, pois terá o que compensar. Terá o que compensar con outros impostos indirectos. Isto é a cuestión, pero eu podo opinar que me parezca baixa, a mí me parece que o Estado fixa uns prezos de referencia e probablemente deberíamos de acercarnos a esos prezos de referencia. Se non se fai, evidentemente, ou damos un ensino que non ten calidade ou, se non, nos complementan. Eu podo estar en desacordo no Consello Universitario Galego. E entón, que vai a pasar? Quen fixa os prezos? Eu creo que quero decir que o reitor está, pois non sei, nunha situación de Jekyll e Mr. Hyde. O sea, que realmente, que fai? Por unha parte necesita máis recursos e por a outra non quere levar a culpa de que na sociedade civil aumenten os prezos, non? Non sei se... E isto é o que, non sei, a pregunta toda nos coloca, verdad? Si que era unha patata quente. Pero claro, eu lanzaría esta pregunta a calquer persoa que está aquí en medio. Usted quere que lle suban as tasas ao seu fillo? Eu teño claro, sí. Sí, porque quero que o meu fillo teña un ensino de calidad. E agora estamos facendo un ensino malísimo. Bueno, pero entón... Todo teño clarísimo. Que queremos? Que unha guardería? Ou queremos unha universidade? Pero entonces, efectivamente, pues nos orzamento da comunidade autónoma, o propio goberno autónomo que diga, bueno, en vez de propoñer a metade dos prezos de Cataluña, pues propoño os mismos, ou propoño outra cousa, entón, pero non utilizar os reitores, Bueno, alguna cuestión máis? Sí. Un comentario breve, non? É dicir, sobre todo se nos indicara a responsabilidade sobre os precios que nos dían a capacidade para facer todo o resto. Pero iso non temos. Fai pouco, non me fai tan pouco, me fai 2 anos, salía na cuarta página desta do país unha opinión de un profesor da Universidade de Oxford. E ele dicía que nos deixen competir, que será outro modelo de universidade. E ele dicía, eu quero parecerme ás universidades americanas. A mí que me deixen poñer as tasas que teño que poñer polos servicios que eu presto, pero que tamén me deixen facer a miña política de bolsas e de axudas. Eu vou a cobrar a tal, pero que non poida, eu vou ter ao lado unha bolsa de axudas para que poidan vir a estudiar tamén aquí o que non ten capacidade económica. Claro, non podemos andar soltando unha cousa así e outra cousa non. É outro modelo moi distinto, pero no que se refira ao caso do este, ahora mismo é máis a responsabilidade directa da comunidade autónoma. A cousa é que a comunidade autónoma pregunte, consulte, etc. Pero é directamente e ahora mismo que se está sacando o peito unha política social que están facendo as universidades. E se fixeron máis cousas, como foi as reduccións que houve de determinadas partidas, non revertiron na universidade, sino que revertiron na comunidade autónoma. Bueno, pois, iso tamén di moito do modelo que temos de financiamento da universidade. Bueno, vamos a ir cerrando. ¿Alguna cuestión más? ¿Queréis plantear? Bueno, yo quisiera agradeceros muy profundamente en nombre del Ateneo que hayáis participado en este debate. Desde luego, en el ánimo de todos está aquí que sois unas personas muy valientes de afrontar este reto que significa dirigir la universidad, relacionarse con la sociedad civil y emprender estos proyectos nuevos
que tengáis mucha suerte en vuestras vainas